O que é obvio que Cela naceu onde naceu, como dixen ao principio, a Fundación ten a finalidade que ten. Vostede sabe cal é a finalidade da Fundación. A finalidade é difundir a obra de Camilo José Cela e guardar o seu legado. Esa é a finalidade da Fundación. Podemos estar de acordo ou non. En todo caso, respecto dunha serie de manifestacións que vostede facía na súa primeira intervención. Bueno, non sei por que di que incumplimos as resolucións do Parlamento, porque aquí hai unha resolución adoptada o 7 de maio do ano 2010 que insta a conseguir que a Fundación, 7 de maio de 2010, que insta a Xunta de Galicia a que convirta, que transforme a Fundación Camilo José Cela en pública. E eu o teño aquí. Hai unha, efectivamente, concordo con vostede, además, eu non lle nego o que é evidente. Hai unha na que insta ao Consello de Contas a fiscalización selectiva desta Fundación. Por favor, o que ten que facer o Consello de Contas é, revisar esas... Señora Pontón, por favor. Hai cuestións que son absolutamente alleas. Escoitamos a súa réplica. Non se están empregando... Perdón, señor secretario xeral. Escoitamos a súa réplica sin interrumpir. Por favor, pido yo mesmo para o señor secretario xeral técnico, vale? Pido yo mesmo respeto. Pode continuar. Non se están a empregar fondos públicos e así figura no proxecto de orzamentos publicados. Nas contas anuais, volvo a repetir, aparece un pasivo provisionado a longo prazo e a Fundación o que ten que facer é abrirse a cumprir o fallo da sentencia, que agora é firme, co seu patrimonio que é anterior á súa conversión en pública. O contrario sería incumprir un mandato judicial. Vamos a ver, actualmente en termos contables o valor da Fundación son 11 millóns de euros neste momento, ainda que posiblemente unha revisión do seu valor a precio de mercado sería superior, pero o valor que había no momento de conversión en pública desta Fundación, os 11 millóns de euros, é suficiente para facer fronte a isto. Como se paga? Pois págase facendo caso ao procedimento de execución desa sentencia. E actualmente o xulgado competente, o que dictou a sentencia de primeira instancia, está determinando o procedimento en base ao cal se deben de entregar unha serie de valores da propia Fundación para facer pago desta condena á Fundación por os dereitos hereditarios do fillo de Cela. Por lo tanto, o Goberno o que ten que decir é que non hai saída de fondos públicos, que os fondos correspóndense coa fundación e a aportación que fixo no seu momento o señor Cela á fundación e que vaise a pagar a sentencia atendendo aos valores que facía no seu patrimonio de 1.180.000 euros. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor secretario xeral. Pasamos á pregunta.